Isto que vou falar é unha cousa que está moi feo dicilo. Penseina moito e levo anos pensando nela, porque é un discurso que eu tamén abracei. A ver, que todas as cousas que falo eu estou no mundo, non? E eu quería ser como é debido, non? Como o resto. Pero sempre cuestiono todo. Teño aí escrito, case rematado, e xa fai un par de anos, un capítulo do libro que se titula O sexo como sucedáneo do amor. Está, pero a min faltábame, non? Teño que retomalo. Esa idea, e hoxe tuven así xa un pouco este flash esta idea de amigos con derecho, amigobios, follamigos, calquera eufemismo, sí? E hai moitísimas cousas na rede, non? De como non vincularte, como non engancharte. É dicir, son manuais de como non vincularte emocionalmente cunha persoa ca que tes un vínculo que inclúe relacións sexuais. Eu, claro, isto parecía moi ideal, que non? Xa non me complico, porque é moi complicado ter parella. E eu tamén pensei, isto está ben. Mais claro, ti preguntaste, para qué? Porque coa mesma vas ao Instagram e tes non sei cantas páxinas de sex shops, para que queres unha persoa, para que queres, isto digo, a min dame igual, agora a estas alturas que me digan, que señora que ven dar a moralina, que necesidade, por exemplo, de todo o que se chega especialmente ás mulleres, pero tamén aos homes, non? A invertir no teu físico para estar aí dispoñible, porque ademais, como non vai haber confianza, é unha performance, o propio sexo é unha performance, ti tes que estar sempre, sabes? Isto non era que aquela cousa que te casabas co teu marido e ti gustábarlle sempre, aunque estuveras media e tal, cos pelos nas pernas e cousas, non? Isto non, porque, unha vez máis, é superficial ata o sexo, que non debería ser. Non debería ser, porque ao final é unha forma de intimidade física, pero tamén emocional, e aí é onde ven o manual, desconéctate. E digo eu, ti les os manuais eses e todo o que tes que facer e o que non tes que facer, pois non se dorme xuntos, pois non se teñen citas, porque claro, se xa tes citas, se xa saes, se xa faz cousas, daquela, pois claro, xa lle temos que dicir que somos unha parella e, isto é o peor é poñerlle un nome á relación. Calquera eufemismo, vale, menos dicir, oes, estamos ben xuntos, xa está. É unha parella, pois é unha parella. Todo ese gasto de enerxía, é dicir, de repente, ti non queres ter unha parella, porque iso require entrega, e hai que porse de acordo, non sei, onde pasamos a noite boa, se ves a festa do patrón, á casa de meus pais, ou onde viaxamos no verán, sí, hai que poñerse de acordo, e daquela, como non queres pasar ese esforzo, agora vas volcar toda a túa enerxía en soster o vínculo, chegando a uns novos acordos, ao final, dis ti, pero se é o mesmo traballo. Pero ten unha parte que a min paréceme cruelísima, obrígaste ti a desconectar emocionalmente, porque ti como vas ver unha persoa de cote, pois ter intimidade, que non é só física, é que é imposible, porque que somos? Bichos. E que nin os bichos, sabes? Que somos? Máquinas, autómatas. Daquela,
ti fas este traballo de desconectarte emocionalmente, co cal estás cunha persoa e estás continuamente devaluando ese vínculo. Devaluando non é importante e devaluando a persoa. Estás deshumanizando a persoa, estáste deshumanizando ti para crear unha relación que é funcional, que che fai un servizo, é ser un obxecto. É como esta xente que montaba unha cociña, mas nunca cociñaba nela. Todo estaba perfecto, todo, e comprábanlle todas as cousiñas, pois ti fas igual. Ti tes a parella e tes todo, e ao final tes o coidado como á inversa, o coidado de que non funcione demasiado ben. É a cousa máis absurda que hai. Porque ti tes a opción, non? Que digo eu, por exemplo, de feito agora hai un movimento, como o movimento incel, o movimento femcel, pero a min, como non me gusta isto de coller todo aquilo que era pexorativo para eles e traelo para nós, onde hai mulleres que deciden, ou decidimos, porque eu tamén podería considerarme que estou aí, non vincularnos con homes, non desde ese punto onde dis pois non lle gusto aos homes, non? O movimento incel. Sí, eu podería vincularme con homes, pero decido que non, por unha cuestión de dignidade emocional. Porque é o que digo, eu non sei xogar, eu sei vivir. E eu tamén me vin aí, que eu non son, sabes, non son aquí a reencarnación da miña bisaboa. Eu tamén me vin aí, e tamén me parecía un bo plan. Mais a min ter un señor aí diante e non velo como un ser humano, eu son incapaz. Non porque sexa mellor, peor, máis guapo, máis feo, máis listo ou máis tonto. Non. É que é unha persoa. E si que é certo que ti despois, a persoa contache, pois oes, pois están as cousas mal no chollo, e o que sexa. Están botando xente, teño medo de ti, pois preocúpaste pola persoa. Porque eres un ser humano. Non é que daquela terías que ir ao manual e non me podes contar da túa familia, non me podes contar do teu traballo, non me podes contar os teus problemas existenciais, porque a mí non me importa, porque ti vas ser só un obxecto funcional na miña vida. E este é o xogo. E cando vas vendo, e o ves xa con esta claridade, pois aí tamén te das conta que non, que todas as cousas que se din como dixo a mí non hai moito, alguén. Mentras non apareza axeitada, pois vas enredando. Xa, pero é que as persoas non somos xoguetes, non somos enredos. E se ti te queres vincular comigo e eu non che parezo axeitada xa de entrada, pa que? Vaite, que o mundo é longo. Mais eu non nego que o discurso así na superficie a min tamén me pareciu bo. Sobre todo a certas idades, dis ti, que xa cada un carga as súas mochilas, dis, non me complicar porque, mira, saíron unhas cousas. Xa, pois para non te complicar, ese celibato voluntario, ese dicir, xa está, non me vou, que supoño, eu falo de vínculos heterosexuais, pero supoño que nos vínculos homosexuais pasa tamén, porque eu aquí, cando digo que nos deshumanizamos, xa non vou entrar en homes e mulleres, eu creo que por igual. As persoas, cando abrazamos iso, xa me vou incluir, que eu tamén abracei estes discursos, e xa nos deshumanizamos. E logo, se falase moito de apegos, e se buscas na rede, falase moitísimo, é que estamos como ensaiando o apego inseguro. Ou eu vou estar contigo, pero non me vou vincular de verdade, que é un tipo de apego inseguro que nace dunha ferida. E parece que é que queremos ferirnos nós.
ensaialo o suficiente para ferirnos e xa todos os nosos comportamentos relacionados co emocional e tal son aprendidos. E haberá que asumir que practicar moito isto que te leva a ser pois unha persoa insegura, cun apego inseguro. Pero por que temos que gastar toda esa enerxía en crear vínculos funcionais, pero disfuncionais a nivel humano e emocional? Porque non queremos gastala en construir vínculos asentados, maduros, que cubran as túas necesidades afectivas, que as tes, que eres un ser humano, ponte cas pernas para arriba. Todos os seres humanos temos necesidades afectivas. Daquela esa idea de vincularnos sexualmente para ter ese sucedáneo daquelo que de verdade queremos ter, que é unha conexión verdadeira, real, que nos dé a seguridade. E o que facemos é alimentar a inseguridade. E logo, como non vai haber ansiedade? Como non vais ter ansiedade? Xogando a equidistancia, a ver se non me enamoro, a ver se non se enamora. Dame igual que me chamen señora, sí, e dixo, porque eu abracei esa idea. E deime conta de que me deshumanizaba eu. E aquí xa está o tema, di. A min deshumanizoume un tipo, vale. Con iso podo. Pero con deshumanizarme eu non podo. Son incapaz de poñerme de cara a un ser humano e non velo como a un ser humano. Esforzarme por comprender a esa persoa e son incapaz de non sentir compaixón, non? Hasta a persoa que peor te trata, cando a tes cerca, eu isto vivino, se és ademais madura, és unha persoa así moi... Ti podes ver, non? O seu sufrimento e as súas feridas, e ti traes a túa mochila, pero a persoa tamén. Eu digo de verdad, a min que me traten mal e que me deshumanicen doime moito. Pero a idea de que eu valorei deshumanizarme, ou seja, non, é que eu non me podo deshumanizar. Porque o amor é moi bonito. Pero o amor que ti sintes por ti, isto está por riba de todo. Ai, sí, eu quérome moito.